Co Nadal á volta, o programa Rede Axuda do Concello de Pontevedra pon en marcha de novo a campaña Envolve, unha iniciativa que ten como obxectivo que ningún menor quede sen agasallo de Nadal. Anteriormente tiñamos campañas pois de xoguetes usados, etcétera, pero bueno, pensamos hai uns anos, hai máis ou menos 4 ou 5 anos, en empezar con esta campaña de agasallos novos e que tamén cumplisen un pouco os desexos dos nenos, porque a veces, pois, en fin, obviamente a todos nos gusta ter un agasallo ese día e nos gusta que sexa o que queremos, que non sexa outra cousa. Entón, pedimos que esos nenos escriban unha carta, en esa carta pois especifiquen 3 cousas que queren. E dentro desas 3 cousas, en a medida das posibilidades dos cómplices, pois reciben un desos. As cartas son escritas por nenos e nenas beneficiarios dos servizos sociais municipais. Hai unha cuestión moi importante nesta campaña, que é a idade, non? É dicir, moitas campañas van dirixidas a nenos, nenas, pequenos, menores de 12 anos, e a nos parece moi interesante que de 12 a 18 anos pois tamén podan ter o seu agasallo. É dicir, a nos como adultos pois nos gusta ter o noso agasallo, é importante que eles tamén poidan pedir e poidan manter un pouco esa ilusión. Entón, esa campaña vai hasta os 18 anos. O ano pasado deuselle resposta a máis de 500 cartas. Sempre cumplimos as expectativas. A verdad que sempre temos así momentos de que estamos bastante apretados, porque a veces non hai tantos cómplices como cartas, pero sempre chega. A verdad que a xente de Pontevedra é moi colaboradora nese sentido, e incluso suelen sobrar, ou incluso días despois pois nos chama xente. Para esas persoas que quedan fora, pois chamámoslle un pouco cómplices de emerxencia, ou mellor para mercar algún agasallo que non aparece a última hora, ou para mercar pois pilas ou algún accesorio que é necesario e que non ven neses agasallos. A colaboración co programa é moi sinxela. Para poder participar como cómplice dos Reis Magos é necesario cubrir unha ficha. Unha vez cuberta, recibirán por WhatsApp ou de forma presencial unha carta con 3 desexos, entre os que se deberá elixir o agasallo que se dará para a celebración do Día de Reis. Pódese colaborar ata o 28 de decembro. Polo momento xa se anotaron como cómplices 394 persoas, pero aínda se precisan máis colaboradores para que un ano máis se acade o obxectivo de responder a todas as cartas.